E non lle das unha aperta? Xa xa dou, perdínma, vale. Bueno, pois temos ali dúas sillas preparadas, non, Alex? Para ti, máis para o avó. Porque creo que nos ven a contar, a ver que nos... Primeiro, como se chama, que non o sabemos. Senta. Eu chámame Juan. Vale. E Juan? Chámame Juan Carallada. Juan Carallada. Son Juan García Mourinho. Nos ten que explicar por que lle chaman así, que eso ten que ter unha explicación. Sí, claro. Vale, e que nos ven a contar, Juan? Bueno, a idea é contarnos algo de todo o que pasamos, ou que pasín eu. De todo un pouco, non? Sí. E ten aí, Alex, preparada xa unha entrevista, me parece. Si, ten unha entrevista. Sí. Perfecto, pois entón deixamos a Alex xa que maneje, non? Sí. Veña, Alex, adiante. Era mellor. Hola compañeros e compañeiras. Hola compañeros e compañeiras. Eu son Alex. E o meu avó chamase Juan García Mourinho. Inda que é máis conhecido por Juan Carallada, é unha persoa moi coñecida porque fixo moitas cousas aquí. Podes explicarnos por que o teu apodo é Carallada? Bueno, iso é fácil. Porque o finado de meu pai era unha persona que era moi alegre, moi... por exemplo, por calquera cousa facía unha canción, non? Entón, cantaban na taberna, además non cantaban fora da taberna, andaban moitas veces. Entón, como andaban sempre de broma, pois entón foi porque lle puxeron Carallada. Bueno, tuvo algunha anécdota, por exemplo, que miña nai era no mosteiro. Entón, collía a dorna, iba bojando para Vilanova, e desde Vilanova, por exemplo, iba andando hasta o mosteiro. Entón paraba de bar en bar, e ao parar de bar en bar cantaba. Claro, claro. E pois a semana seguinte dixían, aí ven Juan Carallada. Era un artista. Vale, a ver, Alex, sigues? Sí. Dinos máis apodos graciosos e por que te puxeron? A ver, máis alto. Máis alto, sí, intenta máis alto. Dinos máis apodos graciosos e por que lles puxeron? Ai, porque lle puxeron, sí. Hai moitos apodos, Eses, por exemplo, claro, a nós puxámoslle, xa, despois puxámoslle ao barco Carallada. Pero aquí, con outros apodos, pois, non podes, ou non se deixarían poñelo, porque ao mellor é un insulto, ou calquera cousa, non? Que a xente, por exemplo, aquí, como estamos moi xuntos, pois, conocémonos todos. E ao conocernos todos, por exemplo, algún apodo, eles consideraban que era un insulto. E entón non se lle podía decir, non? Había un home na Arosa que lle chamaban Corre que chove, por que? Por exemplo, había, agora non porque xa hai moito que morrer, pero había un home que chamaban Corre que chove. E, bueno, unha das cousas que tiña era que sempre andaba apurado, Entón, puxeron yo o apodo ese de Corre que chove. Despois había outros máis, non? Que tamén tiñan uns apodos moi simpáticos. Que era, por exemplo, a un chamaban yo Peideiro. E a outro chamabanlle Catarroco. Claro, eses apodos a eles ao mellor non lle gustaban. Non é como o caso noso, non? O caso noso xa era máis alegre, unha cousa distinta. Había moitos apodos, moitísimos. Moitos, porque aquí poñía, como se conocía toda a xente, pois poñíase moito máis apodos. E despois que estábamos completamente cerrados, entón, pois pasaba iso, que nos conocíamos todos, e veña, chámalle aquí, chámalle aí, e todos tiñan apodos. Os nenos de primeiro no Entroido, acordades vos que levaban uns apodos no traxe? Os alcumes, vale?
Pois eso é o do que está falando Juan. Vale, que nós investigaremos tamén os das nosas familias máis adiante, cando rematemos cos obradoiros. Por que credes que ese home lle chamaban Catarrocu? A ver, ese é un apodo moi divertido. Porque se chovan muchos pedos. Ese é outro. No, tamén pode ser por eso. Sí, claro. Ah. Yo leí la letra. Había outro home que lle chamaban o Miño do Tempo. Sí, sí. É por que lle chamaban o Miño do Tempo? Sí, a mí porque me gustaba moito, non? Decía que iba pa un sitio, pa Regueiro, por exemplo, e dicía o tempo que iba aí. Pero, si, por exemplo, con medo a que se equivocara, pois dicía en outro sitio, dicía outra clase de tempo. E por iso lle puxeron o home de... E sabes o que significa o dito típico da Arousa, pate capados? Sí, había unha cousa que, bueno, aquel que se decía que, por exemplo, as mulleres que eran de moito peito, pois chamaban o pan de campado. Dille outra. Nos coñecemos unha que sai aí, en Laranxa. Cal traballamos? Choves madrasar. Choves madrasar, que era iso que E falamos? chove moito. Que chove mogollón, non? Sí. Vale. Que ademais temos ese que pon aí Falares da Arousa, ese libro foi o que nos trouxo Alex, que lle mandou o papá, o Javi, e ese libro, cando acaben os obradoiros, o traballaremos, que ven moitísimos máis ditos da Arousa, vale? Podes decirnos alguna outra frase típica da Arousa e o seu significado? Outra frase da Arousa, por exemplo. Sí, hai moitas frases que nós temos daqui. Non, por exemplo, chamarlle ao berberecho, por exemplo, nós non chamamos berberecho, sempre chamamos berbericho. Por exemplo, ibas para calquera sitio, que como estábamos rodeados de mar, pois chegábamos a un sitio e dicíamos, pero, que está a decir ese? Que está a decir ese? Claro, está. E nós estábamos pensando como nós o chamábamos. Pero non, eles chamámonos distinto. E máximo se hai, por exemplo, terra adentro. Aí, cando nós íbamos ao costeiro, que era a terra de miña nai, por exemplo, chegábamos aí, estas cousas ali son distintas completamente, cambia todo. Cambia todo. A ver se sabedes vos, que significa na Arousa poñer a pingar? Se eu che digo, aquel puxo a pingar. Ah, moi ben, Roy. Sí, que se insulta a alguén. E, por exemplo, o dito Rei Pedro, ese contao, porque... Sí, había unha persona que era moi compañeiro e o que facía, sempre mandaban os recados, non? Era unha persona que mandaba os recados, vaite ali, vaite alá, e él iba a todos os sitios, mandaban ir, e él iba. Entón, despois puxeronlle Rei Pedro, porque como se guiaba por todos, Claro. puxeronlle iso, Rei Pedro. E o da baixo, que me intriga a min, é unha nécora. A ver, que sabedes? Igual o escoitastes moitas veces. Eu non. Eso de, esa é unha nécora. Non escoitastes nunca? Non, é boa persoa. Sí, Hugo. A ver, É boa persoa. é unha persoa, bueno. No, é o contrario. É unha É persoa. mala persoa. Claro. Cando E digan... chamabanlle nécora por eso. Vale, ese non o sabía. Máis alto, máis alto. Podes explicarlle aos meus compañeros algunhas cousas raras que facíamos aquí na Arousa por estar allados durante tanto tempo? Sí, claro, pasaba moito, por exemplo, que nós, por exemplo, cando éramos xóvenes, pois íbamos a moitas festas, cantas hai por aquí alrededor. O sea, unha das cousas que se iba moito era a parte de Noroeste. A parte de Noroeste é na Puebla, en Ribeira, en Palmeira,
e despois, por exemplo, no Boiro, despois dábamos a volta e íbamos a Villa García, íbamos a Vilanova, íbamos a Cambados. Pero se non había puente, como iban? No, Barco. claro, claro. Iban ás festas, E íbamos ás festas, sí. Igual que ides vos á E festa da Villa moitas veces, por exemplo, pasaban cousas que claro, ao estar rodeado de mar, o que faz é desplazarte a un sitio que non conoces se vai a haber chuvia ou non. Entonces íbamos a Boiro, por exemplo, e íbamos ao Cabo da Cruz, non? E nós chegábamos ao Cabo da Cruz, amarrábamos o barco ali, e de aí íbamos a Boiro. Bueno, pois, que che di a ti que en pleno verano levábamos, por exemplo, uns amigos que tiñamos de Santiago, e fomos a Boiro, e ao chegar ali xa empezou a gotear, non? Xa empezou a ver así unha chuviña, non? Un pouco. Pero empezou a acordar, e cerrouse a chover. E despois, cando viñamos de volta, porque estaba cerrado a chover, e dicíamos de Santiago, chover chovía, pero pasámoslo. Mira, hai unha que vos vou a contar. Nós vivimos, claro, non había puente antes. Meu pai viveu casi toda a súa vida máis tempo sin puente que con puente. Entón vos non vos acordades, non sabedes o que é a isla a Arousa sin puente. Pero había unhas cousas que facía a xente un tanto raras. Por exemplo, había unha cousa que se chamaba auga que curaba os ollos. Contalle a que facía a xente na Arousa. Terá que ver eso co que nos contou o avó dicía. A fontiña da cova. A fontiña da cova. Ah, xa contou o avó dicía. Sí, coñecémola. Mira, outra. E o da fumarse creo que o sabe Breixo. Sí, Breixo, o de afumarse. Que era A eso? fumarse, acordaste que me contaras ti, que eu non o sabía? A fumarse. Que cho contara papá? Non te acordas? Non. Pois A ver, conta ti, abuelo. Vamos a ver, a fumarse, sí. Aquí, isto básase nunha cousa que lle pasou a unhas parexas, porque tuveron fillos e non foron capaces de logralos, que morrían os fillos. Escoitade esta historia, A unha parexa, pois, tuvo 2 fillos e morreron os 2. Entonces, pois, había un dito que se dicía que había que pasarlo polo forno. A un panadeiro, por exemplo, collías a persona e metíase no forno. A un bebé, A un bebé, sí. E claro, o sea, de esa, pois consigueu o primeiro fillo. Era unha filla, pero consigueu a primeira filla. E despois, no seguinte, xa tuvo outra e xa non lle pasou máis nada. A esa parexa, pero xa había outros que lle pasaron o mismo. Porque que se creía co tema do aire ese? Sí, a ver, considerábase que tiña unha especie de aire o crío que nacía e que morría a consecuencias deso. Un aire malo, non? Un aire Algo malo, malo. E para quitarlle o aire malo, había que meter ao meniño nun forno. Miredes esa foto que tedes aí, que é un dibuixo, isto de aquí, que é un dibuixo que representa o que se facía antiguamente na Arousa, que se creía que os niños que ao mellor nacían enfermos, pois había que curarlos meténdoos nun forno. Como se transmitía Máis alto. Máis alto, Alex. como se transmitía os coñecementos sobre o mar? Sí, os coñecementos sobre o mar é que, por exemplo, cando ibas, ti eras un chaval pequeno, entonces non sabías. As primeiras veces, por exemplo, non sabías como había que traballar. Estabas no rastro, por exemplo, e non sabías como tiñas que traballar. Entonces, o que se facía era preguntar. Se era un patrón ou se era teu pai, preguntabaslle, a ver, como se fai isto, ou que tamén había moita pillería, que ao millor pescando ameixas ou berberichos, por exemplo, se pescaba moito, e ti o decías onde era, entón iba a haber moitos barcos ao lado teu, entón iban a estorbar. Entón que decías? Mentiras. Sempre decías mentiras. Os mariñeiros son un pouco trampóns. Claro. E as sequeiras, as mariscadoras tamén. Sí, tamén, sí. Porque se ti colles moitas ameixas nunha playa, dirías ya a túa amiga en onde escollestes? Non.
No, claro. Entón mentían moito, dicíanlle, a ver, Juan, que tal, colliste moita ameixa ali? Nada, non collín nada. E ao mellor Juan collera moitísimas. E ao día seguinte, cando se levantaba para ir ao mar, Juan tiña que ir ao mesmo sitio. Pero cando che vían 2 ou 3 veces no mesmo sitio, xa a trampa Sí, xa se acababa. Certo que éramos un pouco tramposos. Sí, sí. Sí, éramos un pouco tramposos. Había, por exemplo, algúns detalles, non, que lle pasaban. Houve, por exemplo, discutíase na taberna, non? Discutíase moito na taberna. E entón, Atended esta historia, mirad, vos sabedes que aquí non había, bueno, non sabedes, pero antiguamente non había motores. claro. Entón, eran dúas persoas distintas que non eran do mismo barco. Un tiña un barco con motor e outro tiña unha dorna, pero non tiña motor, e sempre falaba mal do motor. Entón, pois, foron ao mar e un día, pois, afrescou o vento, foi moito vento, e unha dorna, a esa dorna rompeulle un remo, e ao romper un remo pideu auxilios para que o levaran de remolque. Entón, de casualidade, era o fulano que estaban discutindo. E que fixo? Pois chegou ali e a ver, lévame para lá e tal. E dixo yo outro, non, que che pasou? Mira que rompeu este remo. E colleu un remo que tiña a bordo do barco e doullo para que bojara, non para que ir de remolque. Claro, claro. Podes contarnos alguna historia do pasado que ainda se contar na Arousa? Ai, sí, esa é unha historia que ten moito tempo, pero é digna de contar, porque isto aí, bueno, moitos, era un raposillo eu, entón iba á taberna, era familiada, era da nosa familia o taberneiro. Entón, pois, íbamos e collíamos unha libreta, levábamos unha libreta, e o taberneiro tiña outra. Cando collíamos as cousas, ele anotaba na libreta dele todo o canto se levaba. E anotábase tamén na miña para saber o que lle debía. Entón, xuntábanse eso, e durante bastante tempo pois non se podía pagar. E sempre se esperaba a outubro, porque outubro é cando se abría a ameixa, o berberecho e todo eso. Entón, nese primeiro mes xa se pagaba a deuda que tiñas. É como se fueras ao Mercamás, e en vez de levar... A ver, como pagamos agora? Vamos ca tarjeta, non? Non paga mamá e papá ca tarjeta? Ou ca cartos? Bueno, pois antes non había cartos. Entón, que facía a xente? Só podo ser como un país independiente, como Francia, como Italia, como Alemania, ter unha selección propia, incluso. Houve un momento na historia da Arousa en que a Arousa quixo ser independiente, que non quixo... Quería ser un país propio. Conta-te esa historia. Sí, por exemplo, que esas eran máis ben historias que se facían na taberna, sempre na taberna. Entón, xuntáronse unha vez nunha taberna, pois, uns cuantos homes que querían ser independentes. Querían ser, por exemplo, como eles chamaban antes a eses, chamabanlle, bueno, non me acordo como eles chamaban, era o da segregación? Sí, pero non era a segregación, senón que era outra cousa. Eran... Bueno, non me acordo agora. Non é igual. Pois que xuntábanse, por exemplo, nese sitio, nesa taberna, e discutían unha forma de vivir.
ou unha forma, claro, de vivir o pueblo. Entonces, o que despois desa, pois puxeronlle un nombre a esa xente. Bueno, non sei, pero como lle chamaban? Eso sí que non me acordo. Vamos a ver. Como chamaban eles? A eles, porque lle puxeron un nombre ao grupo. Ao grupo puxeron un nombre. Pero non me acordo como lle chamaban. Pero sí que antes... Eran independientes, non independientes, pero tían outro nome. Eles entendían que aquí na Arousa non chegaban as carreteras, non chegaban moitas das cousas que queríamos, non había luz, non había... Entonces, claro, porque estábamos máis mal gobernados. Entón dixeron, pois xa que estamos mal gobernados, gobernámonos nós mesmos. E anotaron nun papel dunha servilleta quen iba a ser o presidente, e quen iban a ser os conselleiros e toda a historia. Despois non lles custou moito que houve xente que a perseguiron moito. Pero a Arousa antes dependía de Vilanova, non? E despois... A máis de Villa García tamén. E de Villa García. E logo foi concello independente, pero ao principio non era sodes un concello, pero antes non. Non. E agora estamos ca localidade. Primeiro dependeu de Villa García. Sí, E despois de Vilanova. E despois xa non dependemos de ninguén. A ver, conta. Cal era a festa na que máis se cantaba? Bueno, na festa que máis se cantaba era o día do patrón. Pero despois, por exemplo, as comparsas sempre salían o día de carnaval, que era cando tal. E aí, por exemplo, se falaba mal de todos. Eso é como as vosas comparsas, non fixestes vos tamén unhas comparsas este ano? Pois sí, pero iso era, chamábaselle polo nombre na propia historia, e puñías a pingar, claro. Sí, o insulto era terrible, porque ao mellor que, por exemplo, unha parexa que se separou ou que non se levaban xa e tal e cual, entón despois eso salía na historia. Vou a falar con Roy. Quen non fai agora moi ben eso? Roy, Mía... Moitos. Si, Emma... Que máis hai por aquí? Cal é a comparsa de vosos pais? MDA. É os MDA. Claro. Os MDA fan moito eso, que beben un poquinho da historia deles Sí. e poñen a pingar a todo o mundo, non? Porque na isla un cruzal de Andalucía, de Camagüey y de Moro. Despois había outro que dicía: aquí en la isla reina siempre la alegría. O que vedes, aquí en la isla reina siempre el buen humor. No cambiaremos ni de noche ni de día, aunque nos dé a mumillo. Que ainda se sigue cantando, saben da época de hai moitos anos. Sí. Usted... claro. Podes contarnos como era a vida na Arousa antes de que se construíra a ponte? Viste esa imaxe algunha vez? Esa foto? Non. Pois aí é cando se estaba facendo a ponte na illa. Vale, foi no ano 1980, bueno, aí debe ser no 84 ou así. Sí, por aí. Esa debe ser unha foto de 1984, o sea, hai máis de 30 anos. Estamos ahora con ese tema. Claro. Entón, como se vivía antes? A ver, por exemplo, había moitas cousas que pasaban na Arousa, pero eran cousas que claro, non había outro sistema para, por exemplo, unha muller que estaba en estado e tiña que dar a luz e tiña que coller un barco, unha dorna ou calquera cousa para ir para o hospital ou para onde fora para dar a luz. E eso, bueno, eso sí que se notaba moito, moito día. Houve veces que naceu o crío naceu no barco. E outras veces naceu no taxi. No coche, no taxi. Fíjate, cando nasín eu, non sei se Juan, te acordaraste, eu tuve que ir, mamá tuvo que ir en barco. Claro. Vai hasta Vilanova e despois coller un taxi para ir ao hospital. Que non é tan fácil como ahora, que collemos o coche e rum, chegamos aí ao hospital do Salnés en 5 minutos. Eres maior, Javi? Viviche sin ponte xa uns anos. 7 anos. 7 anos. 8 anos. Sí. Que hai pon...
Que votarías ti de menos da vida antes da ponte? Bueno, unha cousa que sí voto de menos, pero xa hai tempo que está pasando, que non nos comunicamos como nos comunicamos antes, que tiñamos moito máis relación. Ao ser pequenos, por exemplo, andábamos xogando ás bolas, xogando ao arco, co arco redondo, por exemplo, xogábase moito ás bolas, moitísimas bolas. A billarda tamén, que trouxe aquí o Martín, non? A billarda tamén, moito. Despois xogábase tamén a un xogo que con os que chamaban os payasos. Que se... Se non lo contou ese xogo. Ese non, se llevo. Sí, claro, porque íbamos, por exemplo, para unha parede, así, poñíamos así, o aquí. Sí, que tirabas o... No, os cromos. no, pero caían, se, por exemplo, montabas encima de outro, pues ganabas. Sí, ese non tiño xogado de outra. Sí, pero eso, había moito. Nós, por exemplo, que éramos unha familia que éramos 6, entonces, pois, íbamos para onde estaba a miña abuela. O sea, íbamos para ali porque sabíamos que sempre había algo na alacena. Non había nada de nevera, ni había nada. Entonces, ali que había? Mira, ou había fillosas, ou había chulas, ou había chinchos, ou había fanecas. Aí sempre había algo, porque sabía que os netos, pois, pasaban fame. Entonces salían, como había máis xa, pois, ela sempre tiña algo preparado. Benditas abúas, sí, abúas. Sí. Aquela era unha santa. E claro, naquela época, xa me dirás, Era un lujo. Eu tiña por aí 12 anos, e ali sempre había algo, era unha maravilla. Iso sí que me acorda moito, moito. Naquela época con moita máis libertad tamén, por aí. Claro, sí, eso sí. Os rapaciños andaban sempre no camiño, Sí, pues, tampouco non había coche, nin había nada, Había menos perigos. Imaginades a Arousa sin coches. Imagínate toda a Arousa sin ningún coche. Bueno, malamente un coche dunha fábrica que chamaban a Cachonda. Había un coche nunha fábrica que, claro, cada vez que pasaba, como a xente da Arousa non estaba acostumbrada a ver coches, cada vez que pasaba o coche miraban a todo o mundo. Extrañaban, ostras, mira para aí. Entón acabaron chamando a Cachonda, porque todo o mundo miraba para ela. Un aplauso, non? E que lle decimos nós tamén? Que lle decimos nós tamén? A palabra máxica. Vale. E ademais temos unha cousa para usted. Pois nós temos outra para a clase. Ala, dalle a ti primeiro, Alex. Veña, dalle a ti primeiro. A ver, toma. Que o abra. Bueno, empeza a ti, veña, empeza a ti. A ver, quen o abre, encargada? Veña, Sofi. Ou Alex, axuda entre os dous, veña. Ponte ali diante, poñedes vos ali diante de Juan. Alen. É para a clase. É un detalle para a clase, que ademais... Un libro de Policarpo. É un libro de Policarpo. Está de moda ahora. Que pon aí? Esto fue... Sofi, que pon aí? A ver se é capaz de lerlo. Palabras de Arousa. Falares da Arousa. Mira, é un libro que fixo un profe con uns alumnos deste cole. De hai moitos anos. Enseñaste iso? Ainda non. Vale. Bueno, enseñeillo, pero non o E traballamos. ten moitas expresións que son propias daqui da Arousa. Por exemplo, mirade, sabedes o que significa tal para cual marajote e media? No. Porque son dúas persoas moi parecidas. Sí, claro. Polo mar abaixo, dis, mira para ali, Hugo, foi polo mar abaixo. Que significará eso? E non ten nada que ver co mar, Caerse. No, que se botou a perder na súa vida. Entón, hai aquí moitas expresións que vos queda, A ver, que temos por aí? Dille que é Alex. Que é, Alex? Un diploma de que? Un diploma. Por que lle damos un diploma, Alex? Para agradecerlle que?
a visita, non? E todo o que nos contou. E eu creo que lle podemos dar outro aplauso. Non? Venga, un aplauso. Sí, eu creo que sí. Se ha quedado aquí para tomar a merenda.